Que tal? Boas tardes. Novo susto por un incendio nunha vivenda, nesta ocasión en Vigo. A explosión dun fornelo de gas deixou unha muller ferida con queimaduras. Sucedeu sobre as 7 da mañá no barrio de Lavadores. A gravidade das feridas fixo que houvese que trasladar a muller ata o hospital. É un novo episodio de lume no fogar nun mes que está resultando fatídico para este tipo de sucesos en Galicia. Estaba desperto e xa ver se chocaron, porque algunha vez ten pasado de que algún coche ten estrellado cos outros, ali porque este o coche a miña filla, e fui mirar e vin que salía fume da casa do lado. E está ali a señora gritando e, bueno, basicamente eso. No barrio coruñés dos Mallos non semellan rematar os roubos que sofren a cotí os seus veciños. Nesta ocasión, ata 5 coches apareceron cos cristais rotos e co interior revolto. É un episodio máis dos roubos continuados que sofren no lugar comerciantes e veciños, e detrás dos que adoita está a droga. Éramos como 6 ou 7 personas ali esperando a que viñera a científica a sacarnos mostras ao coche. E nada, agora esperar. O que pasa que, bueno, en principio eu creo que saben quen é, saben un pouco de onde ven o problema, pero creo que non poden facer moita cousa. Aínda que non é a época do ano máis escollida polos peregrinos e peregrinas, hai quen elixe o Nadal para percorrer algún dos camiños que levan a Santiago. Estivemos con algúns deles para coñecer que os move a vir a Compostela nestas datas. No mes de decembro foron 2.500 os que recolleron as súas credenciais na oficina do peregrino. As súas motivacións son diversas, pero para todos a experiencia é inesquecible. Empezamos en Vega de Valcarce, justo cuando empezaba a nevar, y ha sido precioso. Porque ha sido una Navidad pues perfecta, blanca y un poco dura. Es diferente, es todo diferente, todo diferente. Un mariñeiro natural do Morrazo que traballa nun palangreiro vigués no Océano Pacífico leva desaparecido dende onte por causas que se descoñecen. Arestora continúa a súa busca na que participan efectivos de Nova Zelanda. Xoan Pereira. Si, nada se sabe aínda do mariñeiro dende as primeiras horas de onte sábado, cando foi visto por última vez a bordo do barco. Trátase do xefe de máquinas natural do Morrazo. O buque Viking Bay é un palangreiro que saiu do porto de Fiji, no Pacífico Sur, o día de Noiteboa. A ausencia do mariñeiro detectouse cando o barco estaba en augas próximas a Nova Zelanda. Servizos de salvamento dese país participan no operativo de rescate, que non está exento de dificultade, xa que se rastrexa nunha extensa zona marítima. Dende a armadora do buque, que ten base aquí no porto de Vigo, manteñen informada a familia do operativo de busca. Ben, seguiremos pendentes desta busca e unha veciña de Vigo tivo que ser hospitalizada con queimaduras despois de que se producira un incendio esta mañá na súa vivenda. É o último episodio dunha serie de lumes fortuitos en vivendas que nas últimas semanas provocaron 4 falecidos en Galicia. Un incendio nesta vivenda de Vigo deixou esta mañá unha muller ferida que tivo que ser trasladada ao Hospital Álvaro Cunqueiro con diversas queimaduras. O lume declarouse na rúa Cantabria, no barrio de Lavadores, tras a explosión dunha cociña de gas e provocou danos na planta baixa da vivenda. Un ruido moi fuerte, algo fuerte, como se hubiera caído un mueble bastante pesado, pero estaba desperto, e xa ver se chocaron, porque algunha vez ten pasado de que algún coche ten estrellado cos outros, ali porque este o coche a miña filla, e fui mirar e vin que salía fume da casa do lado. E está ali a señora gritando, e, bueno, basicamente eso. A señora levaron ao hospital. Dice que estaba toda negra, botaba por a boca algo negro tamén e todo, pero non creo que sea unha cosa moi grave, que lle pasou á señora tampouco. Este suceso é o último dunha serie de incendios rexistrados nas últimas semanas en Galicia, algúns deles con consecuencias moi graves. O máis tráxico produciuse no concello de Mugardos, onde un home de 49 anos e o seu fillo de 21 faleceron na Noiteboa por inhalación de gases, tras un incendio que comezou nun sofá da súa vivenda. O día de Nadal, un home de 57 anos falecía calcinado na súa casa da parroquia de Mourente, no concello de Pontevedra, debido á explosión dun microondas. O día 8 deste mes, unha muller de 51 anos faleceu e outras 5 persoas resultaron feridas ao arder unha vivenda en Palas de Rei, debido a un curtocircuito nos adornos de Nadal.
Nas últimas semanas tamén se produciron outros incendios en vítimas. No concello da Mezquita, o lume calcinou por completo unha vivenda na que residía unha moza. En Xunqueira de Espadanedo, outro incendio arrasou esta casa no lugar da Touza e provocou danos noutras dúas vivendas lindeiras. Esta mesma semana, un incendio destruía por completo un aloxamento turístico no Sabiñao, aínda que tampouco houbo danos persoais. E xa que falamos de incendios, perdeu a súa casa na Noiteboa do ano pasado por mor dun incendio, e nestas festas, grazas á solidariedade dos seus veciños, puido pasala xa nun novo fogar. Aconteceulle a un veciño de Castelo de Miño que chegou de Venezuela hai 5 anos buscando un futuro mellor para el e para os seus fillos. Era a casa dos seus avós, arranxara para comezar de novo aquí en España e trouxera os seus 2 fillos, pero o 24 de decembro, dai un ano, mentras facían as últimas compras, o lume convertouna en cinza. Estuve como hasta los 5 años que me quedaron mis abuelos ahí. Entonces, claro, había ese recuerdo y las cosas de la casa, las fotos, todo se quemó. Y acabó con todo un sueño, toda una vida. Ese día es difícil de olvidar. Pero te digo, no hay mal que por bien no venga. Y aquí estamos, en la lucha. Un día difícil de esquecer que trouxo consigo unha vaga de solidariedade. Prestaronlle unha casa mentres, a través do Concello da Parroquia, recadaban fondos para axudarlles a comprar unha nova vivenda. A propietaria axustou o prezo, os cartos dos que dispuñan e, grazas ás achegas, Raúl e os seus fillos contan cun novo fogar. Nos han regalado los muebles, los ceibos, las copas, todo. Ropa, en comida, en todos lados. Y lo principal fue la vivienda, que es lo primordial. Lo primordial. Si no fuera sido por eso, quizás no estaríamos ahorita, por lo menos los hijos estarían en un albergue de menores. Quedou sen emprego hai un mes, polo que a celebración do Nadal foi un pouco máis austera, pero chea de gratitude cara a todos aqueles que fixeron posible este novo comezo. Pasamos los 3 aquí en casa y juntos, o sea, ya con una casa. Gracias a la gente y que estamos aquí como estamos. Gracias a la gente. Contábamoslo en portada, temos que dar conta de máis roubos no barrio Coruñés dos Mallos. Nesta ocasión foron os coches que estaban aparcados na rúa Puerto Rico, obxectivo dos ladróns. Ata 5 vehículos apareceron coas ventas rotas e o interior revolto. No que vai de mes tamén foron varios os negocios que sufriron danos e roubos, creando unha sensación crecente de inseguridade no barrio. Veciños e comerciantes reclaman máis vixiancia policial. Éramos como 6 ou 7 personas ali esperando a que viñera a científica a sacarnos mostras ao coche. E nada, ahora esperar. O que pasa que, bueno, en principio, eu creo que saben quen é, saben un pouco de onde ven o problema, pero, en fin, creo que non poden facer moita cousa. Si hacía falta unha patrulla policial na que a figura do policía de barrio pues, desapareceu hace moitos anos, pero sí que hicieran rondas, xa que é unha inseguridade para todos. Sí, hai moita inseguridade, sí. Por culpa dunha casa que hai aí abandonada. ¿Qué pasa na casa? Non sei, que hai gente viviendo. Pero ya no es eso, el tema es que están entrando en los locales. Es decir, si yo estoy trabajando y me entran, ¿qué haces? As incautacións de cocaína galegos ou en Galicia medraron este ano. Interviñéronse máis de 15.000 kilos e houbo importantes operacións policiais con detencións. En moitos casos, os arrestados son multireincidentes. A Fundación Galega contra o Narcotráfico alerta desta situación e pide que se tomen medidas para evitala. Nesta operación contra o narcotráfico que se desenvolveu a semana pasada na comarca do Salnés detiveron, entre outros, 2 vellos coñecidos das forzas de seguridade. E isto ocorre con frecuencia. A porcentaxe de reincidencia por estes delitos é moi elevada. O porcentaxe de reincidencia é do 19% en termos xerais. En caso de narcotráfico, o 42%. Isto é máis que ilustrativo do problema que temos con narcotráfico e dos altísimos índices de reincidencia que fan que unha e outra vez os mesmos estean facendo o mesmo. Para evitalo piden unha resposta máis áxil e disuasoria, medidas contundentes como estas. Introducir un agravante, lóxicamente un agravante no Código Penal por reincidencia, un agravante cualificada por reincidencia, e evitar, endurecer, digamos, ser máis rígidos na concesión de permisos penitenciarios. Outra das solucións que se apuntaba era precisamente que se poden facer xuizos rápidos. Outro dos problemas que salientan é o aumento da violencia entre os narcotraficantes. As intervencións contra o narcotráfico, antes, en 9 de cada 10 ocasións, non había armas. Agora é ao revés. En 9 de cada 10 ocasións hai armas.
Eso significa incrementos de violencia, eso significa un problema xa non soamente entre as propias organizacións, violencia entre eles, senón tamén que pode saltar, xa está saltando, as forzas de seguridade. Como dato positivo, din que nos últimos anos en Galicia hai un maior rexeitamento social contra o narcotráfico. En Vigo, as obras do barrio do Cura seguen a ocasionar numerosos problemas á veciñanza, gretas, humedades, ruidos e desfeitas que, segundo denuncian, ninguén asume. Un auténtico calvario están a vivir moitos veciños por mor das obras do barrio do Cura. A Mariluz caeulle un moble da cociña que levou por diante a villa e deixouna sen auga unha semana. Eran las 6 de la mañana cuando yo creí que venía la casa abajo. Y cuando llego a la cocina me encuentro los muebles de la cocina todos caídos. Ni grifo, calentador roto. Y aquí no vino nadie a preguntarme si necesitaba algo para poderme lavar. Nadie. Fuimos al barrio del Cura, a las oficinas a denunciar que iban a venir. Aún estoy esperando hoy que vengan por aquí. No han realizado el protocolo de grietas. Entonces, aquí nosotros llamamos, hemos ido a la garita 5 veces, hemos mandado una carta a la constructora, hemos llamado por teléfono y aquí no viene nadie a poner ninguna solución. A casa onde naceu Mariluz amosa moitos danos estruturais e humidades dende que comenzaron as obras da urbanización veciña. Porque aquí tiene que venir una persona para ver lo que hay dentro de una casa, porque aquí están haciendo un socavón enorme ahí detrás. Y claro, está perjudicando. Yo me quedo aquí, ahí es una pared. Es un terreno que están excavando e yo tengo la cocina pegada aí. E a quen está perjudicando é a min. Vibración ao principio foi tremendo. Que tiña unha cousa aquí e cando chegaba estaba no chan. Se caen los cuadros, estás en el sofá y una botella de agua se mueve, todo lo que tengas encima de una mesa se mueve. Las paredes se mueven, o sea, la casa, el edificio en general vibra entero. Una vez que se cayó una roca que venía rodando de por allá, y partió el piso de allá detrás del patiecito. Son moitos os edificios da Rúa San Francisco que sofren danos polas obras. Inundacións polos escorregamentos de terras, gretas, ruidos. Denuncian que ninguén asume os danos nas súas vivendas e que non poden máis. Sobre todo por el ruido, aquí no se puede trabajar, nosotros trabajamos desde casa, es imposible trabajar, es imposible descansar. Y luego todas las grietas que están empezando a salir por la fachada, que en este caso a nosotros nos producen humedades. Os veciños só piden que se fagan cargo dos danos que están a sufrir nos seus edificios e que os deixen vivir. Xa se está convertendo nunha tradición como a das uvas. Co comezo do ano, as peaxes da P9 volverán subir. Alejandro Álvarez. Sí, efectivamente, un ano máis temos que volver a falar dunha suba de prezos na autoestrada que vertebra a nosa comunidade de norte a sur. Será aproximadamente un 4%, e por poñer un exemplo práctico, se viaxamos de Tui a Ferrol pasaremos a pagar 27,92 €, que é €1 máis en comparación co que estábamos a pagar este ano 2025. Nos últimos anos, en termos xerais, o prezo da AP9 incrementouse un 26%. Malia as bonificacións actuais, os usuarios din estar resignados ante esta nova suba. As empresas dedicadas a facer sustitucións nas granxas consolídanse en Galicia. Grazas a este servizo, os gandeiros poden dispor de tempo de descanso, por exemplo, en datas como estas, como Nadal. Venga, vaite metendo as vacas, Iago. Na empresa de Manuel encárganse de dar todos os servizos para que os gandeiros teñan días libres. O noso traballo é facer pois que os gandeiros poidan vivir mellor, ter días libres e agora no Nadal pois disfrutar da familia. Estes días traballan nesta granxa de Cerceda que pertence a 6 socios. Entre eles reparten os labores para poder librar, pero hai veces que descansan todos e contratan os servizos da empresa de Manuel. Pois fechas señaladas como, por exemplo, o 24 ou 25 o día de Nadal, o 31 é o día 1, día de Reyes, pero son fechas señaladas 15 a 16 de agosto. Este tipo de negocios consolídase en Galicia. Os gandeiros botan mandeles para moitos labores. Nós damos servicios desde horas hasta meses completos, é dicir, adaptámonos sempre á necesidade do gandeiro.
Se é unha granxa que necesita un día puntual porque vai ir a unha festa ou unha boda, faiselle. Se é unha granxa que non necesita que lle veñamos a ordeñar, pero si que lle fagamos traballos pois de facer máis camas, sacar esterco, atender un robot, faise por horas. Pro ano 2026 anuncian novidades. Unha novedade que estamos facendo neste ano, ofrecendo por este ano 2026, que é facer uns bonos, tanto mensual, trimestral, semestral e anual, para que os gandeiros que xa sepan os días que van necesitar durante ese mes, eses días do ano, guardarlo xa canto antes e que así poden ter a garantía por de que lle vamos ir. Queren darlles os gandeiros todas as facilidades e eles agradeceno. Moi ben, casi polo menos este é xa algo de vida. E haxe xente que veña a traballar, porque senón non tiñas tempo, nin vacacións, nin tempo libre. Algo necesario e non só en Nadal. En Galicia hai máis cans que nenos pequenos, pasa tamén noutros lugares, e isto quere dicir que a nosa sociedade cambiou, así que haberá que cambiar tamén outras cousas no xeito de concibir os espazos públicos e a convivencia. Os expertos salientan a necesidade de educar os animais e tamén as persoas. Levámolos á praia, ao noso hotel de vacacións ou mesmo de compras. Os cans están xa presentes en case todos os espazos da nosa vida. Para facilitar a convivencia, os expertos apostan por unha boa educación. Muy básico es que aprendan tanto los tutores como los perros el paseo bien dado, con unas correas adecuadas y con unos manejos de las correas adecuados, así como una educación básica del perro, ¿no? Pues que aprenda órdenes tan básicas como que acuda a la llamada cuando le llamas, que haga un sentado con permanencia cuando se lo pides. Facilitar a convivencia mesmo cos veciños dun edificio pasa por coñecer as características de cada animal. Cada perro, a súa raza tamén, son específicos para cada cousa. E logo tamén hai xente que según as modas, pois teñen cans que non poden levar o seu nivel. Entón, aí é onde habría que darlle a corrección á persona o elixir o can. Cada vez máis persoas recorren a axuda dos expertos para adestrar os seus cans. Porque los perros también, al igual que los humanos, necesitamos ciertas normas para desarrollarnos y tener una convivencia sana con los demás. Só en Galicia hai censados máis de 700.000 cans, con donos que os integran como un membro máis da familia. No concello lucense de Pol, os veciños acaban de recuperar o supermercado situado en Mosteiro. Levaba 2 anos pechado logo de que o matrimonio propietario do negocio se xubilase. Foi unha iniciativa municipal a que de novo puxo en marcha esta tenda de ultramarinos no que traballan 3 veciños do pobo. Na primeira semana de apertura, a visita ao supermercado de Pol case é obrigatoria. É a primeira vez que vengo, entonces a ver que hai e si puedo comprar porque está cerca de casa. Non hai que ir a Lugo, ni Meira. Antes, para mercar, os veciños de Pol tiñan que se desplazar uns 15 kilómetros. Supón moito, porque date conta que a xente non tiña onde ir a comprar, onde comprar un kilo de azúcar, inda que está a cooperativa aquí, pero bueno, hai determinadas cousas que non tiñan, ten un pouquiño nada máis, con lo cual tiñan que desplazarse pois ata Meira ou hasta Castro Riberas de Lea para poder comprar. O supermercado foi adquirido por unha iniciativa municipal a través dunha fundación para ofrecer un servizo aos veciños que agradecen que o supermercado este aberto de novo. Que temos cerca é que hai que darlle algo de vida ao rural e aos pueblos e todo o que sea cerca do Mosteiro, pois claro que lle ven moi ben. É un ben para todos, me parece a min. Os que non temos coche ou non podemos andar nel, ter que desplazarnos, a verdade que ás veces pasábamos necesidade de alguna cousa. O anterior supermercado pechara hai case 2 anos cando o dono se xubilou. Agora, o novo recén aberto dá emprego a 3 persoas, coa intención de ampliálo no futuro. Temos frutería, temos carnicería e charcutería e alimentación. E no futuro esperamos poderte ampliar con menaje de hogar ou algo de ferretería. Sobre todo a xuntanza dos veciños de verse aquí, falar, ainda van, saen daqui e dicen, bueno, vamos tomar algo, van a un bar, genera que a xente estea máis no pobo. A xente está moito máis animada, a calles, miras para fora e agora ves sempre xente que antes isto non vías a naide, estaba como moi triste. Isto estaba todo moi soso. Eso se non tes un supermercado a que ves aquí. Como non viñas ao ayuntamiento. Un negocio que, ademais de dar un servizo ao pobo, dinamiza a localidade.
Sexa na casa ou fora, tomar as 12 uvas coas badaladas segue a ser a tradición imprescindible para darlle a benvida ao ano. Nos mercados xa podemos atopar dende hai días as uvas da sorte con prezos que van dos 3 aos 5 euros por kilo. Unha das posibles orixes da tradición di que a fomentaron os propios produtores logo dunha colleita de uvas moi abundante a comezos do século XX. Aínda a día doxe estas uvas brancas do Val de Vilanopón, Alacante, son as que máis se venden de cara á cea de Noitevella. Esta é a típica uva de Navidad, é a Ledo, ten pepita, depois temos a uva blanca que ven de Italia, que esta é sin pepita, temos a rosada que ten menos éxito porque é bastante grande e tamén ten pepita. No es la blanca, la que más me gusta. Y si es más pequeñita, mejor. Claro, para no atragantarse. Eu compro sin as pepitas, polos nenos. Porque despois hai que andar a quitarlles, así que xa é máis práctico. En canto aos prezos, están as tradicionais a partir de 3 euros por kilo e soben ata os 5 euros as variedades máis grandes ou sen bebida. Se nos imos xa buscar as que veñen peladas en envases individuais, toca pagar máis dun euro por cada un. Con todo, a maioría prefire pasar o traballo de contalas, unha uva por cada unha das badaladas. Pois poñen por kilo, tamén depende do cliente, do que queira. Hai veces que máis ou menos para ciertas personas, canta lle podría chegar, eso depende do cliente, do que exija. Levo por racimo, porque despois as que quedan cómense. E para os que non lles gustan as uvas, pero queren seguir a tradición, hai alternativas sen saír da froitería. Podemos acompañar as badaladas con arandos, mandarina, frambuesa ou olivas. Ben, estamos a 3 días de despedir o ano e restaurantes e hotéis xa se preparan para unha noite de moita festa, sobre todo en cidades como Vigo, que reciben moitos visitantes nestas datas. Cintia Piñeiro. Si así é a Mence, Vigo novamente ben ateigada de xente, como poden ver, ademais cunha previsión de ocupación hoteleira do 80%. Hai quen tamén está preparando esas badaladas e que mellor sitio para facelo que Vigo, non? Que ten propostas e opcións para todo tipo de persoas, para aqueles con diferentes gustos e incluso tamén para diferentes petos, non? Hai aqueles menús caseiros con cotillóns, tamén aqueles menús especiais de galas en hotéis, hai tamén ese tapeo previo en Samil e incluso esas festas para a mocidade que quedan ata a madrugada, así que como ven, Vigo volve a estar novamente facendo o seu Nadal de récord. Grazas, Cintia. E outro xeito de recibir o ano, a friaxe, non impediu que os peregrinos que planificaron facer o camiño cumprisen co seu cometido nestas datas sinaladas. Os rexistros do oficinado peregrino computaron máis de 2.500 persoas que recolleron as súas credenciais neste mes de decembro. A maioría madrugaron esta mañá e saíron dos albergues con temperaturas en negativo, pero as xeadas non lles preocupan cando o obxectivo é facer a última etapa do seu percorrido. Me ha parecido súper bonito, es muy tranquilo, por el camino estaba todo cerrado, muy poquitos peregrinos, pero los peregrinos que había, pues hemos ido cogiendo confianza y hablando. La verdad es que hemos tenido muy buena suerte porque el tiempo nos ha acompañado, hemos sacado los ponchos solamente 2 días y 2 ratitos y nada más. Empezamos en Vega de Valcarce, justo cuando empezaba a nevar, y ha sido precioso, porque ha sido una Navidad pues perfecta, blanca y un poco dura. Teníamos que haber necesitado raquetas en 2 etapas seguro, porque esa nieve hasta aquí. Un momento, pero muy bonito. Nestas datas de recollemento escolleron por diferentes motivos compartir experiencias e a cea de Noiteboa con descoñecidos. Ha sido un año muy duro, hemos tenido 2 pérdidas, la de mi padre y la de una tía. Entonces ha sido un año duro y queríamos pues hacer la peregrinación un poco para estar más cerca de ellos. El día de Nochebuena hemos hecho una cena comunitaria entre todos, lo hemos pasado muy bien y bueno, buena experiencia, me ha gustado. Es diferente, es todo diferente, es... As cifras de peregrinos de cara ao remate do ano superan unha vez máis as do anterior nun 6%. Cando ainda estamos na nube da festa de premios que repartiu a Lotería do Nadal, chega unha nova oportunidade co sorteo do Neno de 2026, unha cita que cada vez ten máis adeptos que queren seguir crendo na sorte. Buscando a eterna chegada da sorte, cando aínda non marchou o soño do Nadal, a próxima oportunidade está marcada. O día 6 de Reis de 2026, galegos e galegas gastarán unha media de 20 euros no sorteo do Neno. Un encargo da miña filla.
De que che encargou? Que acabaran 5, Escogí este, no venía con ninguno predeterminado, pero bueno, es el año de nacimiento de mi mujer. En Reyes siempre se mantiene un poquito la ilusión para seguir. Y ahora me toca la del niño y después pues descanso un tiempito y después pues vuelvo otra vez. Si recupero algo, encantada. Rei morto, rei posto, entón vamos a intentar ahora no sorteo do neno, a ver se a sorte nos é máis fiel. Quizáis porque comezar un novo ano renova a fe na sorte, o sorteo do neno cobra cada vez maior popularidade. Olga ten un número que lle pediu a nai, por qué? Porque me lo ha pedido mi madre. Venimos desde Barcelona y le he preguntado y ella me ha dicho uno que acabe en 5. Xémonos de acordo porque ten o 75, 2, 74. Pois, o 75 nacín eu, que mañán cumplo 50 anos, o noso amigo cumple o seu día 30, e dixemos, pois o 75, e despois o meu home naceu o 74. Seguro que moitos xa están buscando o seu número favorito, ese que garda a súa propia historia, motivación ou capricho, e que a sorte chegue por fin o Día de Reis. Pois a ver se hai sorte. Rematamos, quedan con Noelia Rodríguez e Información do Tempo.